A nova base de unidades operativas de Rianxo está xa en funcionamento despois de 535.000 euros de inversión. Entrou en funcionamento a finais do verán e nela o persoal de defensa contra os incendios forestais concilia a súa actividade co descanso. O polígono do Té en Rianxo conta dende hai unhas semanas cunha nova instalación en activo. A Xunta anunciou hai uns anos que o municipio acollería unha base de unidades operativas, BUO, e logo dun investimento de 535.000 euros xa é unha realidade. A base entrou en funcionamento hai unhas semanas, ao final do verán, e onte pola tarde achegouse a ela a conselleira do Medio Rural, María José Gómez, para coñecer esta nova instalación. Este é un exemplo pois de que non só apostamos pois porque o persoal do Servicio de Defensa contra os incendios pois teñan as mellores condicións laborais, senón tamén pois teñan pois unhas instalacións para xuntarse, para tamén descansar cando así toca e para estar, non? E este pois é un conxunto de 3 búhos, este é unha inversión de máis de 500.000 euros, unha aposta non só pois por facer unhas instalacións novas, senón tamén por facelas en madeira, nesa liña que vimos facendo na Consellería, e isto pois sí que é un pouco máis innovador, porque toda a construción está feita utilizando pois piñeiro de Galicia e tamén castiñeiro. O que reafirma a aposta da Consellería non só por mellorar as instalacións, senón tamén por facelo de maneira sostible e apostando pois por a construción en madeira, non? A construción en madeira do país, que é tamén importante. Este ano pois aínda nos quedan por visitar eses dous, pero seguiremos construindo, como estamos facendo, pois acaba de empezar fai pouco a base de helicópteros de Lalín con 1,7 millóns de euros. A superficie construída do búho de Rianxo supera os 368 metros cadrados en planta baixa, que albergan dende un área de descanso ata cociña, aseos, vestiarios, despacho, garaxe e almacén. Os que usades que vos sea un sitio confortable, se está moi ben aquí dentro, podémolo percibir todos, non? Cousa que me alegra, a parte pois do diseño e de apostar pois pola madeira, sobre todo que sexa un sitio confortable para estar, non? Gómez enmarcou a iniciativa no compromiso da Xunta coa prevención e defensa contra os incendios forestais, que se concreta nos orzamentos para o 2026, no ámbito da prevención con 25 millóns de euros máis con respecto a 2025, pasando dos 50,5 actuais aos 75,38 vindeiro ano, un 50% máis.